Hoxe imos aprender como vivían as persoas hai moitos anos. Ao principio non tiñan casas nin ferramentas modernas, nin supermercados. Aos poucos foron aprendendo cousas novas que cambiaron a súa forma de vivir. Imos ver como conseguiron comida, como construíron os seus fogares e como aprenderon a traballar os materiais. As persoas aprenderon a tallar pedras porque necesitaban ferramentas. As golpeaban unhas pedras contra outras para darlles forma. Pescaban en ríos, lagos e mares. Usaban lanzas, paus ou redes sinxelas. A caza era moi importante. Cazaban animais para conseguir carne, peles e osos. Facíano en grupo para axudarse e protexerse. Usaban lanzas, paus e pedras afiadas. Ás veces seguían os animais durante moito tempo ata poder atrapalos. Cando conseguían moita carne, aprenderon a guardala, deixábana secar para comer despois. A vida era difícil e algunhas persoas morrían por enfermidades, accidentes ou ataques de animais. Cando nacían bebés, o grupo axudaba a nai. Todos coidaban dos nenos porque eran moi importantes. Tallaban paus de madeira para facer lanzas. Ás veces unían unha pedra afiada ao pau para facelas máis fortes. Tras a explosión dun volcán ou a caída dun raio, descubriron o lume. Ao principio dáballes medo, pero logo aprenderon a usalo. O lume servíalles para quentarse, cociñar, ter luz e protexerse de animais que podían resultar perigosos. Mesturaban terra, carbón, pedras de cores e graxa para facer pinturas. Pintaban coas mans. Gracias ao lume, aprenderon a cociñar os alimentos. A comida era máis fácil para comer e máis segura. Asustan animais co lume, xa que o lume tamén servía para escorrentar animais perigosos. Co tempo, deixaron de moverse tanto e empezaron a construir casas. Así, podían vivir sempre no mesmo sitio. Aprenderon a plantar sementes e a cuidar plantas para obter a comida. Así naceu a agricultura. Usaban pedras para moer sementes e facer fariña. Deronse conta de que era perigoso deixar as ovellas e outros animais soltos. Por iso construíron vallas e cercados para encerralos e coidalos mellor. Comezaron a usar barro para facer recipientes, pratos e vasillas onde guardaron comida e auga. Aprenderon a tecer roupa usando teares sinxelos construídos a man e feitos de madeira, utilizando a la das ovellas.
Descubriron o cobre e aprenderon a traballalo para facer ferramentas. Deronse conta de que ao mesturar cobre con outro mineral conseguían bronce, un metal máis forte. Co bronce facían xoias, ferramentas e armas máis resistentes. Máis adiante aprenderon a traballar o ferro, que era aínda máis forte, mesturando o bronce e o cobre. Chegan outras persoas de outros povos e ao principio pelexaron polo territorio, de maneira que iniciouse unha guerra a pequena escala. Cando alguén morría, enterrábano con respecto. Construíron dolmens, grandes pedras verticais que sosteñen unha laxe horizontal a modo de teito, creando unha cámara para enterrar aos seus mortos. Intercambiaban alimentos, ferramentas e obxectos con outras persoas para que todos tivesen de todo, de maneira que os que cultivaban tivesen armas e a inversa. Con ferro construíron o arado que lles axudou a traballar mellor a terra e puxeron animais a tirar polo arado para ir máis rápido. Usaban o leite dos animais, vacas, ovellas e cabras para facer queixo. Facían debuxos en pedras redondas, usaban para contar historias ou decorar. Grazas a unha pedra redonda descubriron a roda, porque saiu rodando, según nós. Coa roda fixeron carros para transportar cousas, utilizaban animais para tirar dos carros. Chegaron persoas en barco e algúns se foron con eles a outros lugares para descubrir máis sitios. Todas as persoas reuníronse e fixeron unha gran festa para celebrar todo o aprendido e tocar instrumentos. E ata aquí o noso stop motion sobre a prehistoria, feito por Emma, Alejandra, Adrián, Iván e Ian.